Manuel Ogando, son compañeiro de Xosé Vieito na Unidade de Dirección de Grandes Incendios Forestais e veño ahora un pouco axitado porque me acordei dunha cousa que vos pode ser moi gráficamente moi visible e dixen, ui, o coche nunha carreiriña e fiz así un pouco con respeto. Eu vou a ser a persona que vos vades a topar, vou a pensar que estou falando con ollos do monte, con personas que colaboran con comunidades de montes, con personas que se preocupan por as súas propiedades, por os seus terreos, e que dunha maneira ou outra van a defender, van a interactuar e van a topar con nós no monte. Eso xenera sempre unha fonte de, pode ser unha fonte de conflito ou unha fonte de axuda. Todo vai como interpretemos. Entonces, vamos a poñernos un pouco en situación. Eu sou un director de extinción de un gran incendio forestal. O lume achegas ás casas e eu topome con xente que quere axudar. Para non ser complexísimo, porque nós temos unha prioridade que é salvaguardar as persoas. Nós non sabemos quen é a xente que ven de fora. Ustedes teñen que poñernos un pouco no noso pelexo. E para iso, vou vos explicar un pouco a estructura na cal nós nos movemos dentro dun incendio forestal, que se chama SEMOP. Pasamos. O SEMOP é a xerarquía operativa por o cal nós traballamos en un incendio forestal. Este é un sistema copiado dos sistemas de emerxencia de Estados Unidos e readaptado por profesionales daqui de Galicia, técnicos, enxeñeiros, axentes medioambientais, o readaptamos a Galicia e nós con este esquema o que temos é unha organización a cala podemos adaptar tanto a un lume pequeno, como falaba antes Ricardo, tipo A, de primeira intervención, con un despacho automático de medios, como podemos adaptar totalmente a un lume que pode ser de miles de hectáreas. Este sistema crece e encolle. Podemos generar sectores a traballar. Eu, en unha organización, lle conto isto porque ustedes teñen que pensar que van a interactuar con eso, non van a interactuar con persoas, van a interactuar con puestos de mando e con xente de referencia. Entonces, para que entendan que manda todo esta persoa, o director técnico de extinción. Esta persona é a máxima responsable, o sea, que ten toda a responsabilidade do que pasa. A vez é a que ten que mandar ejecutar canta maniobra se fai no lume. E ten que verificala, ten que escoitala. Hai un xefe de operacións que é unha persona que se move por o monte, que está cosendo e lachando, vos desde fora védelo como unha persona que non fai nada. Vos védelo como esa persona que anda cun coche aquí, alá, da xunta, que ven, que se vai, que volve, e o lume aquí, e este tío que non pinta, que non rasca. Claro, porque desde vos, non sei, eu teño que entenderlo. E carai fai este tío, joder, se me vai a pasar aquí o lume. Esta persona está coordinando medios, está coordinando mellor os medios aéreos. Que son os XOAs, que son as personas que coordinan todos os medios que temos aéreos. E esa persona ten que se encargar da responsabilidade de que cada descarga que caia non mata a nadie. Nin veciños, nin nadie máis. Ten que controlar, ten esa responsabilidade. Entón, cando lle vaiades a falar, vamos a mandar a facer gestos. Vamos a decir, ou con boas palabras ou con malas palabras. Onde eran as 3 da mañá estábamos en Noia. Que se che ven xente a falar cando estábamos apagando un lume e cando estás en unha situación de moito estrés, tendes que entender que a nosa reacción é ou me ves que as cousas moi claras e te vexo moi ben e me explicas moi ben e sabes moi ben do que falas, ou senón eu vou-te a cerrar e vou-te a decir non te metas aquí, porque podes ter risco para ti e podes generar risco no meu dispositivo. Esa persona que vedes que anda así co coche, para diante, para atrás, para diante, para atrás. Incluso o ano pasado, hasta un detalle moi curioso, que un dos nosos compañeros foi acusado de clase de plantar lume, porque pasaba ao lado do lume, e ele estaba controlando os medios aéreos de 2 lumes. Estaba mirando, estaba dicindo, as descargas aquí, alá, non, hai non descargas que temos medio de terra. E se un foca che bota encima dos medios de terra, unha descarga mata. E así, entón non pode dedicarse a eso. Seguimos falando un poquinho. Xefe de planificación, personas que están en PMAs coordinando todo un dispositivo de avituallamento, de relevos,
mañán quen vai a vir, motobombas, que motobomba ven, cal non ven, aquí necesitamos unha que teña espumante, esta ten que ir para o pueblo, esta non vai para o pueblo. Temos tamén seguimos. E chegamos ao xefe de sector, que vos falou Ricardo. O xefe de sector é a persona que está acotada en un espacio de terreo controlando un territorio. Esa vai a ser a persona na cal vos, como ollos do monte, posiblemente vos máis cuidado de dirixir a ella. Porque está acotado en terreno e en responsabilidades ese espacio. Os outros que vexades, tendes que poder entender que se vos dirixides a eles e non vos fan nin caso, non vos preocupedes, nin vos alteredes, nin vos parezca mal. Cada cual ten unhas responsabilidades e cada cual ten que asumilas. En determinado momento vos podrán decir, con maior ou menor educación, diramos, mira, tens que ir a falar con tal ou con cual, e ao mellor non se din nada, que nós temos unha emisora aérea, unha emisora de terra, outra emisora de terra, e temos que estar tomando decisións con un montón de ruido na cabeza. Quizás sea a nosa parte máis complexa do traballo que temos. Temos que eliminar ruido a tomar decisións. Entonces, eso, gustaríame que o entenderades. Me gustaría muchísimo que entenderades porque si vos vades a estar cerca destos eventos, como Ollos do Monte en este caso, vos podedes o mellor tranquilizar a xente, vos podedes o mellor tranquilizar un altercado. Porque hai moitas persoas que se ponen moi nerviosas, porque non entenden. Se ti entendes algo, podes tranquilizar. E podes decir, tranquilo, este non é o que temos que falar, vamos a ver con quen é. Vamos a ver onde nos temos que dirixir. Entonces vamos a seguir. Isto é poñervos un pouco no noso perexo. Nós sabemos tamén que unha persona que non ten o lume cerca da casa ten todo o dereito a estar nervioso. Temos que saber meterlo no uniforme e temos que saber levarlo. Pero non podemos perder a perspectiva da responsabilidade que temos. Porque se eu por irme a ver ali nunha casa de unha persona que está moi nerviosa, que eu vexo que o lume está moi longe, que por ahora non ten problemas, xo vexo, xo detecto, e esa persona está moi nerviosa e di, isto conoceno ben o servicio de emerxencias, de protección civil, o que está ardendo a casa, e nin ali, e te sacuden, digo, non é que nos peguen, non? Pero sacúdennos mentalmente. Diste, pero me está baixando a súa casa, pero si é aquela, pero xa está ali. Teñen que entender, nós entendemos o nerviosismo, pero teñen que entender que nós temos que tomar a decisión de decir, primeiro ten que ir a aquel, ou a súa non vai a ver. E ustedes van a estar cerca, se ustedes van a estar cerca deste tipo de eventos, é importantísimo que poidan axudar, unha das maneiras mellores que teñen que axudar, a saber o que teñen que facer e a tranquilizar a xente. Este é un sitio que pode ser de referencia moi vos postos, que son os postos de recepción de medios. Nos aquí no posto de recepción de medios, toda a xente que entra de calquera outra provincia, de calquera outro grupo de traballo, ten que ir aí. E aí hai unha persona que recolle datos. E aquí chegache, colle uns datos que retransmite o director de sección de operacións, vai dicindo, mira, nos aquí ahora temos 2 motobombas e unha brigada. Nos ahora acaban de chegar, dentro de 30 minutos chegache. Aquí pode ser un bo sitio vosso de referencia, no cal non intervides nin vos metedes dentro do dispositivo nin molestades, sempre entendendo que estades traballando en un dispositivo moi profesional e que vos van a atender cando vos van a atender. Ustedes teñen que pero quizás é o sitio de referencia máis indicado. E o xefe de sector. Seguimos pasando. Unha vez que entendemos un pouco a nosa xerarquía, vos explico un pouquinho como traballamos nós nos grandes incendios no monte. Nos grandes incendios no monte nós traballamos con uns aparellos que chaman Xoco de Elite, que é unha das ferramentas máis avanzadas que se poida encontrar, desarrollada pola propia Dirección Xeral aquí da Galicia, no cal nós estamos divididos por sectores. Podes ver onde vai, responsable del sector, que zona recolle, aquí estánse movendo palas, aquí estáse dando unha contra de lume, aquí temos motobombas, aquí hai uns especialistas
dunha unidade que se dedica da UTA, que fan unha unidade táctica operativa, motobombas, saltos de lume, por onde temos que meter a pala, por onde metemos a pala e nos saltou o lume. É un poquinho para que vexan o esquema de traballo que sigue. Nos guiámonos moito por isto. Seguimos avanzando. Entonces, o que lle dicía, antes de que haya unha emerxencia do incendio, os nosos puntos de referencia, os vosos que deben ser, solen ser, ou deberían ser, os axentes ambientais da vosa zona. Falar con eles, ter contacto con eles, saber cales son as súas inquietudes, vos contar as vosas inquietudes, vos as vosas desconfianzas. Esta zona están plantando lume, en esta zona temos un problema, en esta zona hai desequilibrios miles que temos nas aldeas, de propiedade, da agua, do límite do monte, de 4 persoas que queren facer unha extracción que non lle corresponde. Esas cousas transmitidas sempre, porque son básicas para tomar medidas preventivas, co cal vos aí xa estades facendo unha gran labor. E despois, por suposto, as oficinas do distrito. Ese é o voso punto de referencia anterior de comunicación. Como en este caso fixeron os vosos representantes, que viñeron a oficina do distrito, puxeron en contacto, e a partir de aí nace isto, que é un punto de partida para ir mellorando. E despois, telefónicamente, 085, 112. Eso é básico. E depois alguna sorpresa que se vai a anunciar en poucos días, non? Pero, bueno, eso non se pode falar, non? Sí? Dentro de poucos días vades a ter un aparello para a xente que está en Ollos do Monte, que vai a ser unha primicia, non? E vai a ser unha melloría na labor que estades desarrollando. Non se pode falar demasiado desto porque queren facer un anuncio oficial como se fan cos lanzamentos das cousas, temos un secreto como profesional para as cousas, pero vades a ver como a vosa labor se vai a ver potencial. Desculpade que me dan esa dor na cabeza, na cara que me mata. Pois iso vai a ser unha melloría nesas labores que facedes de vixilancia no monte. Vades a velo, pero como vos vai a clavar, porque vos vai a adiantar o que é este cambio de comunicación, vais a facer moitísimo máis efectivo. Seguimos pasando. Bueno, vades a vixiar ao monte. Tendes que ter sempre no monte a precaución que se vades a vixiar é que desconfiades que alguén quere plantar lume. Entón hai que ter sempre presente que pode plantar lume. É o que vos explicou Vieito antes, básico. Os lumes son explosivos. Explosivos. O outro día plantou aí en Tea un incendio, arderon 1000 hectáreas prácticamente en 3 horas. E é así, non hai maquinaria humana que se capaz de apagar isto. Entón, adeseou, soltou por encima do galleiro e se plantou en Pazos de Borbén. Ali cortámonos naquela carretera porque senón chegaron. Pero é unha realidade, o cal, vos se vais a estar vixiando, avisando, tende moitísima precaución, tende sempre o hotel listas, preparadas, andando, estar vixiando por o vosso monte, todo o dereito agradecido a toda a sociedade que ten que estar do vosso traballo, que evitedes que haya incendios, pero tendes que ter sempre unhas rutas de estado, unhas rutas de escape perfectamente preparadas. Despois, non vos vou a falar do que vos falou xa Vieito, que era de cousas que se podían facer antes da emerxencia, porque xa vos falou prácticamente de todas, desde as comunidades de montes, intentar que haya agua nos pozos de carga, que sean da Xunta, ou sean de particulares, ou sean de quen sean. Ao final, se non teñen agua, nos perxudica a todos. Pode que non teñen agua porque viñera unha persona de anterior e obreu, e dixo, isto é da Xunta, xa venderán os da Xunta. Poñer en contacto da Xunta por estes teléfonos e dizer, este pozo de agua non ten, está sin agua. Mandad a alguén ou intentad de vos meter agua. Estades nas vosas propiedades, no vosso territorio e na vosa zona. Vos sodes partes e garantes da defensa dela. Que vos decía antes, a xente ambiental, o Instituto Forestal, pasamos. Que podedes facer durante unha emerxencia, durante un principio dunha emerxencia? Cal é a vosa mellor labor? Unha das vosas maiores labor é que vos conocedes moi ben os accesos. Vos sodes moi bons conocedores dos accesos. Entonces,
Podedes sempre facer un apoio moi importante se estades sempre, e por suposto, xa en contacto, en total coordinación co xefe de sector, unha persona de referencia, vos podedes axudar a xente a dicir este acceso está correcto, esta pista está cortada, por aí non vaiades que é un peligro. Eso podedes facer. Pero para iso, para que o podades facer, a iniciativa esta que vexo que é fundamental, o sea, estes chalecos, porque a min venme unha persona con pantalón cortos, con a manga por aquí, sudando como loco, por aí non vayas, por aí non te metas para lá, isto non estou falando de realidade, porque a persona que ven nerviosa, ven agitada. Ahora ven unha persona con este chaleco, ven dos persoas e me topo de frente con elas e me digo, mira, ese acceso está cortado, ese acceso é peligroso. Eu presto toda atención. Totalmente, tendes que entenderlo, porque é así. Non sei os grados nos cales non nos fiamos das persoas, en moitas percepcións que temos, bueno, de experiencia adquirida, pero esta, desde logo, é un garante de que esa persona é unha persona que vai a traballar sempre con un mínimo de coordinación con nos. Podedes, co avitallamento é algo moi habitual. O avitallamento nós facemos esforzos brutales para que chegue agua a xente, os nosos propios operarios. Moitas veces é moi difícil, vos estades moitas veces en carretera, estades así, podedes, o tema da agua, fundamental. Si podedes ter agua fresca sempre, podedes facer unha moi boa labor. E despois, sobre calquer recurso disponible na contorna. Moitas veces aí pode haber desde hidrantes, sobre todo hidrantes, zonas de carga, unha piscina que se pode entrar, unha zona que poden dar a volta aos motobombas, unha zona que vos sabedes que é moi segura, que aí non hai problema. Eses datos son datos que realmente poden ser moi apreciados e poden, en determinados momentos, poden facer que haya moitas operacións que sean moito máis seguras. Iso, cada cual no seu territorio ten que ver que cousas poden ser disponibles para axudarnos na labor de extinción. Seguimos, Manuel. A nosa prioridade é salvaguardar as persoas. Non facemos evacuación de ensinamentos, pero sí estamos sempre pendentes. Que nos fan son os compañeros de protección civil, pero nós estamos sempre ao pé deles. E eles con nós, moitas veces, cando xa hai que facer estas cousas, temos que defender as casas. Isto ten que ser sempre que nos axudedes en este tema de cousas, porque vos sabedes cal é a casa que é segura, cal é a que non é segura dentro do pouco, porque que vos falaba antes Vieito, por que carretera vos podedes meter con motobomba, por esta carretera non te metes que atascades, sobre todo nestes ámbitos urbanos que para nós son moi desconocidos. E que pensedes que nos conocemos as aldeas todas, nos tratamos de conocer ao monte. Non somos profesionales en cortar o camino ao monte. Non somos profesionales en defender casas, tamén as defendemos. E tamén recibimos moitas veces os pagos de que non salvamos casas que non é o noso principal cometido, non é recortar que non se chega a seguinte ocupación. Sin embargo, nós temos claro cal é a nosa primeira prioridade. Salvaguardar sempre as persoas no momento en que directamente as casas, temos aquí tres povos e o lume anda por o monte. Tamén tenéis que saber que é así. Eso non supera a nos. Nós, cando chega a orden, dimos, hai que ir a defender o povo. Nós está a punto de pasar por outro monte, temos que abandonar e temos que baixar. De acordo? É algo que tamén creo que debedes saber, porque moitas veces genera moitos conflitos, sobre todo se o que vai arder é o monte dun e non é a casa de unha cara. Seguimos. Isto, non me vou parar en isto porque isto hai que estudiarlo con moitísimo máis detalle. Isto vendría a ser como podemos facer unha función coordinada entre comunidades de montes e materiales propios. Pero isto requiere un estudio que ten que ser moito máis profundo dentro dun distrito, cos medios que ten cada comunidade de montes, saber cales, que medios materiales, que disposición poden ter, que pois temos unha cisterna motobomba de 20.000 litros, temos unha brigada totalmente equipada, con pisco, todo. Bueno, pues estas cousas hai que estudialas e analizalas non por un miúdo aquí en unha charla generalizada. Iso hai que ver moi ben que recursos son, cantos son, a quen se poden poner en disposición, ter un estudio previo
previo, claro e concreto, para despois, cando chegue a emerxencia, non estar a ver como facemos. Eso requiere un traballo previo que é un dos camiños que queda por andar. E parece que vai collendo forma, que vai a ter cada día, non cada día, penso que máis protagonismo, porque vos tendes todo o vosso dereito a defender os vosos montes e a colaborar con nós na defensa deles. Isto que vos poño aquí, tractores de eliminación de combustibles, nodrizas, tractores cisterna, apertura, ampliación de seguridade e protección de vivendas, sempre baixo unha dirección coordinada con nós, abastecemento de vehículos, tarefas de remate, control ou liquidación. Estos son casos que vos podía poñer que son moi reales. Nos, ao mellor, cando estivemos en Requeixo, apagando o lume, chegamos ali, somos capaces de apagalo, pero vai que nunha casa temos que marchar e vos estades ali, non tenes que quedar no control dese lume. Vos estades preparados, organizados, tedes un control, tendes unha organización, podedes escoller manter ese lume apagado. Unha función moi boa que se pode facer sempre baixo control, e sempre cando as circunstancias así o permitan. Por xeral, nós non vos vamos a deixar entrar no noso operativo, porque o noso operativo é un sistema de traballo que non podemos estar atendendo de personas que non sabemos unha preparación, nos medios materiales que teñen, na que non teñen. Non sei se entendedes, tendes que vos poñer no o que vos explicaba antes, no noso sitio. Pero si podedes, lóxicamente, non apagado, mantelo apagado. Si respetades o que dixo antes o meu compañeiro, levades botas, non ides manga corta, levades unhas luvas boas, levades un casco, levades unha protección por calor, todo algodón, poñedes si tendes un casco, si non tendes un casco, poñedes vos nas vosas propiedades podedes intentar que o lume, unha vez apagado, que non se reproduzca. E nós ao mellor temos que marchar, porque os nosos medios son finitos, e cando toca arrebato, nos din, hai que baixar ao povo, hai que baixar a outro povo. E mira, ali non pode quedar nadie. Entón, vos unha labor de liquidación que debe facer. Pero eu creo que esa é unha labor a desarrollar ainda. A desarrollar, as comunidades de montes terán que ir profesionalizando moito máis, pero é un mundo por chegar. Seguimos. Isto é algo que podedes facer, que é brutal para nós, e isto a nós nos desmonta. Os bulos que hai é algo, a desinformación, cando estás en unha emerxencia, é terrible. Vos podedes axudar a combatir. Este bulo non hai corte de electricidade en Vigo, é falso que el agua de Vigo non é potable, tampouco habrá corte. Non se ha desalojado el hospital Álvaro Cunqueiro. Es falso que se ha encontrado una vela encendida en Redondela. No ha explotado una gasolinera en Vincios. Esto sale todo, pasamos a la siguiente mano. Porque en las redes sociales se ha explotado la gasolinera en Vincios, fuego en Colla, 3 edificios de Curia han sido afectados. Al parecer ha explotado una gasolinera en Vincios, de Galicia. Hai que mesurar. Vos, se vais a estar en unha organización potente, estades en organizacións fortes, que xente vai a ver, tendes que ser fiables. Nunca non, contrarrestade as persoas que desinforman. Non desde as consellerías e desde os nosos medios de prensa, as informacións que se dan, todo o mundo se queixa que teñen poucos datos, que non sei, porque teñen unha lógica, e ti non podes generar máis alarma. Temos que traballar con tranquilidade, pois podrá haber máis ou menos, pero generar alarma nunca nos trae nada bom. Mandar son recomendacións, non salgades da casa, non veñades á zona do incendio, non traedes os coches para aquí que atascades todos, sacade. Vos aí podedes facer unha labor importantísima, sobre todo nos medios, no dos vehículos e sobre todo no entorno periurbano tan grande que hai aquí na vosa zona, que moitas veces nos genera moitísimas complicacións, que a xente vai a ver a festa e deixan os coches en todos lados. E vos, se vades a ter este material, vos podedes facer ver, dicir, oi, aquí non deixes o coche. Non deixes o coche porque é un peligro, non entran os medios e nos estás fastidiando porque se temos unha emerxencia de verdad, un paveseo que che planta no lume do unha casa, non eres capaz de non te
Isto vades estar en unha boa situación para poder facer isto. Isto é o que non se debe facer, o que nunca debedes facer. Nunca actuedes pola vosa conta. Seguide sempre o protocolo, buscade xente de referencia para poder facer cousas. Tendes que entender que colaborar non é sustituir a un mando profesional. Nunca se pode facer actuar de xeito aillado. Intervir con tractores ou cisternas así pola tua conta, polo teu. Entrar en zonas de risco operativo. E difundir audios e alertas non controladas. Sempre seguir as directrices de confinamento e de evacuación. Achegade coñecementos vitales que teñades do territorio, de accesos, de direccións, identificar persoas vulnerables na contorna e tratade de axudalas. Se vos non podedes, lógicamente temos que ir, pero se sodes un grupo que vais a ter unha capacidade organizativa, podedes axudar a persoas, como falaba antes, unha persona discapacitada, desvaída, unha persona que está na súa casa, que por os motivos mentales que queira se quer quedar ali, pois o mellor entre un grupo de vecinos, pois habrá que estar aquí pendente del, porque ten a casa chea de porcallada e é un risco para todos. En que penséis que estedes axudando a él solo, non estás axudando a él solo, estás axudando a él e a vos. Porque se esas personas se controlan, e se eses pequenos incidentes son controlados por os propios vecinos, o que estamos facendo é que o dispositivo poida seguir traballando en outros escenarios. E acordadevos, o monte non é o vosso territorio durante o incendio. Un incendio marca aí as pautas. E hai que ser, non levamos toda a vida nel, bueno, as imaxes que vistes antes son brutales. Estamos en unhas condicións climatolóxicas que fan que o sabido desaparece. Todo o que sabíamos, pero vamos a pedir durante 40 anos, ou durante 30 anos, eso foise. Temos uns comportamentos do lume totalmente explosivos, cunhas intensidades que nos achicharran a 20 metros, hai unha sequedade no combustible que fai que a intensidade do lume e a radiación que provoca nos bote para atrás cando antes íbamos co batelume só apagábamos. Eso ahora xa non é posible. Non é posible. Entonces tenes que ter moitísimo cuidado, acordade, do territorio, cando hai un incendio xa non é o voso sitio. Zonas restringidas, o alto risco imprevisible, entrar non entredes sin autorización. Pode haber cambios bruscos de vento, tenes que ter moitísimo cuidado con esas cousas todas. Sen validación non hai intervención. Tendes que buscar, vin antes a enseñarvos isto, estes cascos que vos vedes dentro do operativo, este é o casco blanco, estos son de personas que teñen máis responsabilidade. Ti se llevas a falar e vos topades cunha brigada, non te mates. Non te vai a facer moito caso. Podedes falar e dicir, oye, podedes avisar a alguén para que venga a mirar isto. Eles non teñen capacidade de decisión. Poden ao millor, si, bueno, poden botar unha man, se ven así non se intentar, pero a capacidade de decisión que teñen é pequena. Estas personas son as responsables delas e sin elas, eles non se moven. Nós temos unha estructura de traballo moi forte. Cando esa brigada ao millor vos ve de la parada, un motobomba, están aí tocando os huevos. As brigades de motobomba, ao millor estamos esperando a confirmación de un aviso de que está chegando un hombro. Ten que estar ali, a salida. É durísimo porque que diste, joder, podían ir ali a bajar aquel anaco e xa estaba. Se están aquí ao lado. Aquela brigada ten un horario, ten uns turnos de traballo, non sabemos a que hora marchan, se acabamos de desplazar ali, se ven outra de camiño para ese sitio. Toda esa cousa que vos desde fora é vos imposible comprender. Iso tendes que entender como é o noso funcionamento. Aparte, se nos vades a ver, pois moitísimo máis do que é habitual e, sobre todo, con estas novas indumentarias. Creo que a última foi unha pequena, Manuel, pasamos a última, unha pequena reflexión que estos son cinco principios que eu creo que poden ser para un futuro, ¿no? Con este tipo de colaboración
vemos que pode ser tan... A min, personalmente, despois de 35 anos do servicio, pareceme esperanzador que as persoas se impliquen na defensa do seu territorio. E é que a defensa temos que facela todo o ano. Que falábamos, hai medidas preventivas, prevención, sobre todo en ámbitos periurbanos, hai moito traballo que facer, hai que falar cos alcaldes, cos políticos, está aquí, pa aquí, pa lá, hai que facer aquí outro, hai que romper a veciña, todos temos comidos ceder 1 metro de terreno para que pase unha bomba, hai que facer unha prevención, un intento de que o noso territorio sea defendible, que por lo menos non sea unha trampa mortal. As comunidades de montes, as comunidades veciñais, sodes unha das partes da solución. Eso non está correcto. Non somos a solución, non é, somos a solución unidos, si somos solución. Administración, comunidades veciñais, comunidades de entidades propietarias, comunidades de montes, propietarios de terrenos. A solución é compartida. A Xunta non vai arreglar isto. Eso, que pense, a Xunta non, a Xunta eu teño fincas, e se non limpio, non sei que vai a hacer, claro que sei que vai a hacer, se non se fai 10 anos que non vou a finca. Vai a vir a Xunta a limpiarme. Eu son propietario tamén, estou agora de uniforme, pero tamén son unha persona propietaria, tamén son comuneiro, e tamén axudo no que podo a comunidade. As persoas sempre primeiro, protexer a vida e a seguridade é a nosa misión principal. Eso tendero que ter vos tamén claro, se vades andar por estes territorios do monte. En estas épocas de perigo, sobre todo cando vades a vixiar, que son as épocas de perigo. Non metades o coche por unha pista que teña problemas despois para salir. Cousas así. Dende que a veciña, atenta. Primeiro é a vida. Porque de pouco axudabades a poder facer se quedades atrancados nunha pista e temos que mandar aos medios todos a poder hacer que vos sacar. De acordo? Colaborar non é sustituir. Toda acción ten que se desenvolver baixo os procedimentos e unha coordinación da estrutura do SEMON. Calquer intervención. Isto está máis pensado, sobre todo, para as comunidades de montes e medios que apoian as comunidades de montes. Como tú eres, nunca solos. Tenes que vos meter debaixo do paraguas do SEMON. Podedes, ao mellor, cando te pedes co casco blanco, que vos diga tens a cisterna, si, carga e trae que te levoa. Entón te mete por medio da pista, porque ele sabe, métete por medio do lume, métete por medio do fume, pero non invaiades solo. Que non sabedes que vos vades a topar, de acordo? E despois é unha cooperación futura, máis prevención, formación e alianza ca administración. Eu penso que é un futuro que a un ente como o voso é unha esperanza para todos e ojalá este tipo de colaboración que se poida facer coa administración se poida mellorar, se poida perfeccionar e se poida levar a máis alto nivel. E por último, que unha actuación non coordinada convértenos nunha víctima e desvíanos. Temos que traballar sempre acordados cando hai lume e buscar a coordinación. De acordo? A min é unha das cousas máis importantes que podemos ver. Con isto, pois, nada máis.